convertido Mato, sin dúbido, tense convertido sin dúbida nun auténtico azote do Partido Popular, pero a señora Mato no Parlamento de Estado, por lo menos, ten presentado a súa dimisión, non temos a mesma sorte que Galicia coa señora Mato, non? Porque hai que decir que a caída en desgracia do señor Gerardo Crespo non é un novo caso de corrupción máis. Supón nada máis e nada menos que a ruptura do eslabón, dun eslabón importante do clan coruñés do Partido Popular. Crespo era un deses próceres respetados pola súa participación nos cenáculos da sociedade coruñesa. Era presidente da Asociación de Veciños do Ensanche, vicepresidente da Federación da Asociación de Veciños Salvador de Balariaga, presidente do Observatorio 5 da Coruña, presidente da Asociación de Empresarios Discapacitados da Coruña, e así un longo etcétera. Por ese motivo entendemos que para apoiar ese prócer coruñés, a conselleira asistiu á inauguración da empresa de Acetanet en setembro de 2009. E entendemos que por ese mesmo motivo, en sinal de agradecemento, o señor Crespo anomeou coruñesa de año, un mes despois, en outubro dese mesmo ano. Alí, nese acto, se dedicaron verbas moi agarimosas, tanto un como outro, non? E entendemos que por eso a conselleira de Benestar lle entregou millóns de euros de diñeiro público para organizar cursos de formación fantasma, porque eso é a realidade, non? Porque o papel do señor Crespo, contrariamente do que se pretende trasladar á cidadanía e do que pretende convencernos a conselleira, non era o de estafar a conselleira, ese non era o seu papel. O papel do señor Crespo era convertirse, ser unha peza clave para tomar ansiada alcaldía do Partido Popular, a alcaldía da Coruña do Partido Popular, e para o mantemento do poder do Partido Popular na provincia da Coruña, en definitiva en Galicia, non? E iso inclúe o financiamento do propio Partido Popular e, por suposto, o apoio e financiamento das asociacións veciñais afins, unhas e fantasmas a maioría. Esa é a realidade. Ao mesmo tempo que o señor Crespo crecía empresarialmente, a señora Mato, vea, o señor Crespo crecía políticamente. No ano 2013 era elixida vicepresidenta do Partido Popular da Coruña. Unha vez eso sí alcanzado o poder, tanto na cidade da Coruña como en Galicia. Decía o señor Feijóo no Congreso do Partido Provincial da Coruña, sempre ten estado aí cando a temos necesitado. Dende logo se mostrou agradecido o señor Feijóo. Ben, en definitiva, a señora Mato se convertiu na número 2 dese clan coruñés, do que, ademais da señora Mato, forman parte o presidente da Deputación da Coruña, o señor Diego Calvo, o presidente do Consello de Estado, omnipresente, o señor Becaría, e o señor Negreira, alcalde da Coruña, e, a sazón, compañero de fatigas e correrías do señor Feijóo na súa etapa universitaria. Unha etapa universitaria e pós-universitaria na que os dous se convertiron en líderes sindicais ao frente dese sindicato, FICA, verdade, onde foron auténticamente revolucionarios. En aquel entón se dedicaban a defender os dereitos dos traballadores, agora a demolelos. Hai que ser probar de todo, non? Nesta vida. Hai que probar de todo nesta vida, non? O clan coruñés é unha versión pija do baltarismo bresán. Se me permitide, é unha especie de baltarismo cool, non? O jersei Lacoste, do cocodrilo posto no pescozo, con zapatos castellanos, eso sí, con incluso perfume caro, ¿no? Es un baltarismo cool. Cool, pero igual de corrupto, sin duda. Igual de corrupto, exactamente igual de corrupto. Pero ahora estamos en una fase muy desagradable de este asunto, ¿no? Ahora hay que desembarazarse del paquete. Eso que les pasa a los narcos cuando transportan a droga, non? Cando escollan teñen que tirar o fardo. Ben, non hai que tirar o fardo neste caso, o señor Crespo. El ofrece claramente. As súas primeiras chamadas eran o recollo sumario. Me siento amparado e moi feliz del amigo alcalde que tengo, decía él. Claro, na etapa posterior as chamadas eran máis difícil. Él decía, Carlos, parezco un proscrito, ninguno queréis cogerme el móvil. Carlos, escúchame, luego será tarde. Sí, foi tarde. Na mafia, e isto é algo comprobado, o primer aviso sempre é o teléfono. Primeiro cando sona e despois cando deixa de sonar. Iso que lle pasa agora ao señor Crespo, naide
nadie le contesta. A mí me gustaría preguntarle al consejero, si no está, la verdad es que no me parece muy bien que uno asista a sustanciación de una interpelación dirigida a él, ¿no? Pero me gustaría decirle o que nos ensinaron si a su senda de móvil, a ver si ainda conserva el teléfono del señor Crespo. Es un acto instintivo borrar este tipo de teléfonos, no sabemos por qué. Bueno, a nosa emenda en este sentido, para completar petición de documentación, que é lógica e evidente, ya que todos deberíamos de ter dereito, xa que a señora consellera xa non tuvo a dignidade de dimitir, tal como lle pediu a nosa voceira, polo tanto que sexa o goberno galego que nacese fulminantemente, non só para a súa nefasta xestión, aí xa ten motivos máis que suficientes, sino que evidentemente por o seu papel nesta indignante trama. Mas nada, me encanta.